Bueno, pois nada, moitas grazas por convidarme a concomitentes. Para mí tamén é unha ilusión, unha alegría estar aquí en Couso, porque é unha comunidade de montes que é moi referente polo seu modo de facer, non? E por todo, bueno, creo que está abrindo un camiño que é moi interesante e moi importante no mundo dos montes veciñais. E eu, a verdade, que non tivera a oportunidade de estar aquí, entón, bueno, estou moi contenta. E veño pola festa tamén, Eso sempre chama moito, non? Entón, a mí tócame facer un pouco que é o contexto histórico. Claro, é un tema amplísimo, non? Que poderíamos estar falando moitísimo tempo, porque ten como moita complexidade, non? E é un proceso como moi longo no tempo. Entón, vou intentar, trouxen así unhas presentacións para intentar, bueno, de alguna maneira, de unha forma bastante simple e bastante visual, pois dar así algunhas ideas, non? Logo, se queredes, profundizamos un pouquinho máis. Eu teño un proxecto profesional que se chama Mulime, o Monte ten Memoria, e traballo facendo investigación histórica para montes veciñais, para comunidades de montes veciñais, non? Entón, eso me leva a ir polos arquivos históricos, buscando documentación e intentando ver que pasou aí, non? Nesas comunidades ao longo dos séculos, non? E dai, bueno, fui sacando as ideas. Ben, pois o primeiro que chama a atención na documentación histórica, que hai moitísima, é a presencia tan importante dos montes, non? Ao longo do tempo. Só no arribo do Reino de Galicia hai centos e centos de preitos durante a Idade Moderna, no século XVI, XVII, XVIII, que xiran en torno aos montes veciñais, non? Entón, eso xa nos dá unha indicación da importancia, do valor que tiñan, non? Para esas comunidades e como non dubidaban en irse á Audiencia Territorial de Galicia, ao Reino de Galicia, non? Para defendelos, non? E defender os seus usos, non? A súa propiedade. Entón, o que nos atopamos son sempre con montes que se chaman montes abertos, montes abertais, montes comuns, montes dos veciños, montes concejiles, non? Isto é o que nos fala a documentación histórica, que van aparecendo, non? E estes montes constitúen, polo tanto, son o elemento básico da propiedade comunitaria en Galicia, non? As comunidades veciñais se organizaban en torno aos montes, os aproveitamentos dos montes, eran o elemento fundamental sobre o que se organizaban, non? Outra característica é que se gestionaban de forma colectiva unha fórmula que se chama a voz de concejo, a modo de concello, non? O concejo veciñal era esa xuntanza que se daba, non? Nos lugares, nas aldeas, nas parroquias, moitas veces, non? A son de campana tañida, non? O pé da igrexa, para poñerse a falar de como xestionar o monte, dos problemas que había, dos conflictos que había, non? E poñerse de acordo. Son unha especie de asambleas veciñais, non? Se realizaban a varios niveis, non? A día de hoxe temos un pouco a idea da parroquia como ese ámbito, non? Que aglutina o monte veciñal, pero era moito máis diverso. Había montes que eran de lugares, montes de aldeas, depende da zona, hai moita diversidade, non? Hai zonas nas que o monte veciñal, a comunidade de base é a parroquia, e hai outras zonas nas que é o lugar, é a aldea, é un grupo de aldeas, ás veces incluso hai montes que transcenden a parroquia e son de lugares que son de parroquias diferentes, non? Bueno, hai moita diversidade deso, non? Por exemplo, no Concello de Moraña, na parroquia de San Pedro de Rebón, é interesante ver como hai varios montes que son por lugares, cada lugar ten o seu monte, pero despois hai un monte que é de toda a parroquia, non? Entón se dá a combinación destas dúas cousas. Entón, bueno, hai moita diversidade, isto é un pouco a idea. En cada zona adaptaban, non? Esta realidade, pois, as súas necesidades, non? Despois, algo moi importante é que aunque son montes abertos, e se chaman así, montes abertos, montes abertais, para poñelos en contraste co que son as terras privadas, non? As terras que están individualizadas para o traballo de labor, para o traballo de cultivo, son montes que o seu acceso a aproveitamento está perfectamente reglamentado e delimitado, non? Son abertos porque son en común, son en colectivo, pero está moi claro cal é a comunidade que é o usufructuario, non? Non están abertos a calquera, están abertos a unha comunidade, vale? Non están individualizados cara dentro da comunidade, pero sí cara fora, non? E están reglamentados, non? O que vos decía antes, esta xestión a modo de concello, moitas veces hai que unse unhas normas de uso de aproveitamento, non?
casi non se conservan porque estas normas estaban articuladas no uso e no costume, no que é o dereito consuetudinario que se vai transmitindo de maneira oral de xeración en xeración, non se puña por escrito. Se puña por escrito ás veces, cando había un preito, cando había un conflito e era necesario, non? E é difícil atopar este tipo de documentación, pero, por exemplo, na zona de Ourense, do 1593, unha investigación atopei un momento no que se foron ante un notario e puxeron hai unha especie de acta, non? Destas asambleas a modo de concello na parroquia de Gondulfos, que están ali todos os veciños ao pé da igrexa e se poñen a falar porque teñen un conflicto ambiental, teñen un conflicto de que se está facendo moito carbón nesos montes porque hai moito ferreiro, moita ferrería pola zona e hai unha sobreexplotación do monte. Entón, a veciñanza preocupada di que hai que coutar, hai que empezar a decir, a regular canto carbón se pode facer, si se pode vender na comarca para o máis alá, empezan como a intentar regular o uso dese monte porque di claramente, e o pon neste documento, que se o monte se bota a perder non se van a poder sustentar, non? E fala da palabra sustentar, que para que o lugar se poda sustentar precisan reglamentar ese uso do monte, non? Entón, bueno, é moi interesante atoparse un documento tan antigo, non? Que nos fala desta reglamentación, non? E, bueno, o que decíamos, cando se fala da propiedade comunal, non? Da propiedade veciñal, se fala de que tempo inmemorial, porque é moi difícil rastrexar a súa orixe, non? A nivel documental, e que os usos e costumes son a súa fonte de dereito. Isto nos di que é un tipo de propiedade que é indocumentada, non hai un título de propiedade. Eu non podo chegar e decir, non? Como si con unha propiedade particular sí que eu podo facer, pero nun monte veciñal non podo chegar con un título de propiedade e decir isto é meu, non? O que teño que facer é rastrear na historia momentos nos que por algún motivo se puxo por escrito esa reglamentación e esos dereitos de uso sobre o monte, que pode ser un foro, pode ser eso, un preito, pode ser un protocolo notarial porque hubo un conflicto coa comunidade do lado, non? Hai así moitas fontes, non? E, bueno, e a diversidade, non? Que xa falábamos antes. Entón, por que esta importancia, por que toda esta regulamentación, non? Por que toda esta presencia tan importante que ten o monte, non? O monte usado de forma colectiva ao longo dos séculos? Porque o monte era o soporte do sistema agrario nunha economía de base orgánica, é dicir, era a fonte de recursos fundamentais nun modelo agrario, galdeiro e que estaba totalmente imbricado, non? Había unha integración agrosilvopastoril e o monte era a fonte fundamental de recursos, non? O monte era onde se ia a buscar o abono, non? A buscar o toxo, a buscar o estrume, a buscar o mulime para extraer as cortes das vacas, con eso facer o estrume e logo abonar as terras agrarias, non? Todo o sistema de fertilización dun sistema agrario de base orgánica, quere decir que todavía non entrou a revolución verde, non entraron os combustibles fósiles, se sustentaba, se baseaba nese aporte, non? Que aportaba o monte. No monte tamén era a base do mantemento da cabana gandeira, non? Tanto o gando menor, cabras, ovellas, como vacas, cabalos, o monte era o recurso fundamental onde se alimentaba. Os pastizais, as brañas, non? E non estamos falando como vemos agora, non? Bueno, estamos falando de momentos nos que a gandeiría era un motor económico de todas as zonas, non? Había zonas nas que todo xiraba en torno a esos animais e esa gandeiría, non? Entón o monte era fundamental para a alimentación dos animais. No monte tamén se facían estivadas, cachadas, rozas, searas, non sei como lle chamades aquí na zona, que son colleitas complementarias de cereal que servían tanto para a alimentación animal como para a alimentación humana e que eran imprescindibles, non? Porque eran un complemento do que era das terras de labor e se facía dunha forma con que implicaba moita sabiduría e moito coñecemento do que era a xestión do monte, porque se rozaban, se queimaban determinadas zonas, se puñan en cultivo, pero solo 1 ou 2 anos, e logo se rotaba e non se volvía a utilizar esa zona ata moitos anos despois, e estaba calculado, ata que ese monte non se recuperaba, non? Entón había aquí unha utilización do lume, unha
unha utilización do que é o espazo, o territorio, no que había moitísimo coñecemento, moito respeto e no que a base fundamental era que se pudiese reproducir, o sea, era non esquilmar ese monte, ¿no? Sino que servise para outra época, ¿no? Se o comparamos, ¿no? Os incendios que hai a día de hoxe, como o lume agora é un problema e antes non, como antes se xestionaba como ferramenta e agora é o que se descontrola, ¿no? Pois é interesante tamén. E entón isto que nos di, por exemplo, Abel Fourier, que é un xeógrafo francés que fixo a súa tese nos anos 70, non? Sobre Galicia e sobre o sistema agrario galego, maravillándose da súa complexidade, non? Nos di que era necesaria para soster todo este sistema unha relación 70-30, é dicir, 70 de terras a monte, 30 terras de lago. É dicir, para que todo isto funcionase tiña que haber un equilibrio a ese nivel. E iso que nos explica, ¿no? Esa importancia e esa gran extensión que teñen os montes, ¿no? Podemos falar de dúas grandes clasificacións a nivel xurídico que están así estipuladas, porque claro, nos coñecemos os montes veciñais, non? Couso é un monte veciñal, pero o monte veciñal é unha categoría dentro dun ben comunal, non? Un ben comunal é unha categoría como máis ampla e un monte veciñal é unha categoría máis específica, é unha forma de ser monte comunal, por así decirlo, non? Entón, podemos falar de dúas grandes clasificacións que están así organizadas, que son os montes veciñais, que son máis propios das provincias do sur de Galicia, non? Tanto de Ourense como de Pontevedra, nos que o criterio de acceso, que é o que se diferencia, o criterio de acceso aos dereitos de uso do monte o dá a veciñanza, non? Ter casa aberta, casa con lume, habitar un territorio que dá dereito de acceso á comunidade que xestiona ese monte, vale? Ese é un dereito indiferenciado. Todos os veciños, todas as casas teñen o mesmo dereito. O cal non quere decir que o uso sexa igualitario, vale? Porque non é o mesmo se eu teño 4 vacas que se teño 40, non? Vai haber un uso diferente e o estatus social é diferente e a miña participación seguramente na comunidade tamén sexa diferente, non? Que ás veces temos moi idealizada a idea dos montes veciñais e das comunidades como que todos iguais e todo isto. Bueno, cada quen participaba en función do estatus social que tiña e tamén dos recursos que tiña, non? Entón, é un acceso igualitario, indiferenciado, pero non ten por que ser un uso igualitario, non? Creo que isto é interesante. E, bueno, isto se lle dá a base de se di que ven do dereito xermánico, non? Isto é un pouco así o que está... o consenso que hai xurídico, non? Outra cosa que sexa ou non sexa. Logo estarían, noutro lado, non? Os montes de Voces ou os montes de Vara, que tamén é un tipo de propiedade comunitaria, pero máis que se chama de proindiviso, son máis propios da zona de Coruña, non? Da provincia de Coruña e da provincia de Ourense. O Abel Fourier, este xeógrafo, di que a súa fronteira estaba no río Ulla, non? Que non baixaba, que logo, a medida que foi pasando o tempo, cara a finais do século XIX, foron tendo moito proceso de individualización, que chegaron ao Tambre e logo transcurre o tempo e a día de hoxe quedan algúns na zona da montaña de Lugo, non? E este tipo de montes, o seu criterio, non? O seu criterio de acceso era ter unha cota, é dicir, de alguna maneira ti pertencías a unha liñaxe, a unha familia que tiña uns dereitos, non? Sobre ese monte, pero esos dereitos non eran igualitarios, non? É o que en contraposición aos veciñais. Esos dereitos te viñan cunha cuota e eu podo ter unha participación. Eu podo ter 2, ti podes ter 3, unha casa ten 4, non? E, bueno, é un tipo de propiedade moi bonita de rastrexar na documentación histórica, non? Porque tamén como ten como moita, pues, había o fabeo, non? Que era unha forma no que a xente se organizaba, non? Para dividir ese monte en algúns momentos para facer as estivadas ou para facer as searas, non? Entón, cada casa sabía que parte lle correspondía en cada zona e facían ese reparto, non? E hai subdivisións que son como moi, bueno, a día de hoxe moi difíciles de entender, porque tiñas que ter un pouquiño nunha zona de pasto, un pouquiño nunha zona de toxo, un pouquiño nunha zona que houvese agua, un pouquiño, non? E entón creaba así un mapa, pois moi bonito de ver, non? Cando ves. E iso, tiñas que ter cota, ainda que había momentos en que podía funcionar como veciñal ese monte. Por exemplo, para o gando, pois se podía veciñalizar, é dicir, todos os veciños da parroquia podían ter acceso de pastoreo.
Sin embargo, non para cortar o toxo, non para facer un cultivo de cereal, non? Había como unha diferenciación en función dos usos, tamén unha diferenciación a hora de organizar ese aproveitamento, non? E estos montes se di que son que veñen de, bueno, que son da comunidade romana, que veñen do dereito romano, non? Están máis vinculados á casa, non tanto á comunidade. Bueno, é interesante porque a día de hoxe só están legislados os montes veciñais, entón os montes de voces teñen un valeiro así legal, non? E hai moitos deles que se acabaron veciñalizando, ben por proceso histórico, porque as cotas, as subdivisións deixaron de ter sentido, ou ben porque, ao final, como non hai unha figura legal, pois decidiron a comunidade de clasificalos como montes veciñais, non? Pero, bueno, isto tamén é fonte de conflito, porque, claro, ti podes ter cota, pero non ser veciño. Podes estar emigrado a Barcelona, a tua familia pudo emigrar a non sei onde, non? Entón, agora que pasa? Se o monte está veciñalizado, tes dereito ao uso dese monte, non o tes, porque non eres veciño, non? Entón, bueno, hai tema interesante. E, bueno, a mí me gusta moito para entender un pouco esta definición, esta forma de caracterizar os montes veciñais, os montes comunais que é de Xesús Balboa, que dices que temos que entender os montes de carácter comunitario como unha construcción social que pon en relación un sistema agrario, un sistema de produción agrario determinado, con unhas relacións sociais para xestionar o seu acceso aos recursos e a reproducción social, non? de esa comunidade. Non? Entón, a mí esta definición me parece moi interesante porque creo que nos pode servir moito para que pensemos de cara ao futuro, non? E como nesta xornada era pasado-futuro, non? Pois creo que é interesante, non? Porque hubo moitas mudanzas, vamos a falar un pouco diso, non? Entón, me parece que unha base de debate que pode sernos útiles, non? Que sistema agrario temos hoxe, que sistema económico, que relacións temos, que queremos, non? Con ese diálogo. Quen accede aos recursos, como accede, que sociedade estamos reproducindo. Bueno, creo que nos pode dar pé a preguntas interesantes, non? E, bueno, este é un pouco a evolución destos montes, non? Que estamos falando que tienen tanta importancia. Pois isto máis ou menos son así algúns datos de como foron a nivel de superficie evolucionando ao longo do tempo, non? E aquí pues, vemos como pues, no 1800 se pode falar de 2 millóns de hectáreas, no 1960 xa falamos de 900.000 e a día de hoxe bueno, pois se fala de que hai sobre 670.000, non? E tendo claro que as hectáreas de Galicia son 2.700.000 hectáreas, non? Entón, claro, que digo, claro, que é moi determinante 2 millóns, porque es que era casi todo, non? Sí. A amplitude, claro. Sí. Entón, claro, isto porque esta evolución se vai dando. Bueno, eu creo que hai un doble proceso histórico que é importante entender para ver toda esta mengua, non toda esta pérdida de superficie. Vale. E entón hai un doble proceso histórico, non? Todo o que escoitei agora era un pouco así unha panorámica do que eran os montes veciñais na idade moderna, non? Que, bueno, que é moito máis complexo, non é unha foto fixa, o que pasa é que foron por simplificar. E foron pasando moitas cousas, hubo moitos cambios productivos e tamén os montes sempre se foron adaptando, non? Pero chega o século XIX, chega a construción do Estado liberal, non? Que marca un pouco as bases legais e institucionais do que temos hoxe, non? E aquí a propiedade que se entende, non? A propiedade liberal, o que entende o Estado liberal por propiedade ten que ser privada, individual ou pública, non? Desaparece do panorama legal, desaparece unha figura colectiva de propiedade, non? Entón, non vamos a entrar demasiado, pero eso a través do que son as Cortes de Cádiz, o que son a Constitución, a organización municipal, que construe a rede municipal, que en Galicia é algo moi novo, algo que non se coñecía, o que son os procesos de desamortización, tanto o eclesiástico como o civil, sendo o civil moi importante, porque na desamortización civil se entende que os bens comunais se asimilan aos municipios e se asimilan os que se chamaban bens de propios, que eran moi típicos da zona de Castela, no que os municipios cobraban unha renda para os usos comunitarios, comunais. Entón se asimilan e todo se pon a venta, se desamortiza, non?
nesa desamortización, claro, se pon en risco directamente. Os montes veciñais entran en risco porque o Estado entende que como son públicos e son do Estado, que hai que venderlos para poñelos en circulación, e os que non se venden entran dentro da xestión do Estado, non pasan a ser o que se construe a idea, o concepto de montes de utilidade pública, e pasan a estar xestionados polo Corpo de Enxeñeiros de Forestal de Montes, que é unha nova administración forestal, que empeza a querer intervir de alguna maneira e xestionar esos montes. Entón aí xa empeza a haber como unha perda importante, non? Isto durante todo o século XIX. Logo, temos que entender tamén que, como estudia Xesús Balboa, que para Galicia todo este entramado, todo este Estado liberal, que se está intentando implantar, non acaba de funcionar. Non acaba de funcionar porque hai unha resistencia moi forte por parte dos que son os grupos locais. Entón, os enxeñeiros forestais están intentando dentro dos distritos intervir, xestionar, regular, o Estado está intentando desamortizar, vender, pero está vendo unha resistencia social moi forte, que non vamos a entrar agora moito porque non tal, pero bueno, hai un caso moi paradigmático que na serra, que na zona da Groma, na que hai un enxeñeiro forestal que se chama Rafael Areses, e eu estudiei directamente o que son as súas memorias, que dende principios do século XX está intentando repoboar toda esa zona coa Deputación de Pontevedra, o seu tamén aí intentando meter recursos, e se están atopando cunha comunidade veciñal que está facendo unha resistencia moi forte. Entón, isto fai que se vaya retrasando o que é o proceso de cambio, o proceso real de que cheguen os montes. Bueno, isto é un pouco que falábamos, que non vamos a entrar moito máis, pero esa desnaturalización xurídica, esa marxinación legal do que é a propiedade veciñal, ata que chega un momento que si consigue romper o modelo productivo, que na ditadura franquista, cando se crea o patrimonio forestal do Estado, os concellos empezan a consorciar esos montes, co patrimonio forestal do Estado, que é un brazo administrativo moi forte que crea o franquismo para a forestación, o consorcian cos concellos e coas deputacións provinciais, e aí sí que se empeza a facer efectiva esa usurpación, vale? Empeza a ver o que son as repoblacións forestais máis masivas, Bueno, aquí temos un dato de que se chegan a consorciar 470.000 hectáreas, e claro, aquí sí que supón unha ruptura e un cambio, porque todo o que coñecíamos ata agora, todo o que falamos, ese uso do monte, de alguna maneira se ve totalmente cortado, porque xa se empeza a repoboar que xa non podes levar ao gando ao monte, xa non podes ir a apañar o toxo, xa non podes facer un cultivo de cereal, toda esa sociedade que estaba organizada en torno ao monte, de alguna maneira, pois o seu modo de vida se ve interrumpido, Entón, aquí sí que empeza a haber unha conflictividade moi alta, e unha conflictividade que chega a haber enfrontamentos directos contra os operarios, a xente que está facendo as repoblacións forestais, contra a Garda Civil, que moitas veces vai a proteger esas plantacións, e bueno, e é interesante, eu traio aquí tamén unha foto que vou pasar moi rápido porque xa me queda moi pouco tempo, pero como vai a haber unha mesa sobre ecofeminismo, creo que é interesante, que é a alta participación que hai das mulleres en parte destos conflictos, e este é o caso de Mercurín, que é unha parroquia de Ordes, nos que, un grupo de mulleres dunha parroquia, dunha zona, se vai organizando durante 15 días, día tras día, para ir a pedrear, con caos, os que veñen de fora a plantar o monte, E entón, tanto é así que consiguen paralizar as plantacións, e este monte nesta época non se repoba, pero logo van a xuizo, 12 mulleres son condenadas, aínda que no vice territorial as absolven porque entenden que están facendo unha defensa propia, e isto é moi interesante, porque unha das ferramentas de loita, unha das armas que se utilizan son os preitos, e a xente sinte tan legitimamente, aínda que legalmente non está recoñecida que a propiedade do monte sexa súa,
legítimamente sí que o consideran, entón se van a preito constantemente, non? E se crea xurisprudencia. E esta xurisprudencia é a que explica, e esta alta conflictividade é a que explica que en 1968 se recoñeza de maneira legal a propiedade veciñal como propiedade das comunidades veciñais, non? Sí? Xa. E entón, bueno, isto é o que coñecemos. É un modelo de propiedade que é colectiva, pero de natureza privada, o que é moi interesante, en contraposición, por exemplo, con Portugal, os baldíos, no que sí que se recoñece que hai unha propiedade que é comunal, non é comunitaria, non é só pública ou privada, senón tamén comunitaria. Aquí non, ou privada ou é pública, entón a propiedade veciñal é colectiva, privada, os seus titulares son grupos sociais, son grupos veciñais, sin carácter administrativo, ao criterio de ser comuneiro ou comuneira ter casa aberta, e son indivisibles, inalienables, imprescriptibles, inembargables, e isto un pouco o que coñecemos a día de hoxe, no que se dá a partir de aquí se dá un proceso de clasificación, a partir do 1968, que vamos a ver seguramente no documental de Despois de Comer, que tamén levanta moita conflictividade, porque tamén hai moitas resistencias por parte dos municipios. E, bueno, e o que falaban ao principio, non? Pois aquí saen unhas 3.000 comunidades a día de hoxe e aí estamos, non? E eu, por lanzar así un par de ideas para o futuro, se podo, se me deixan, porque vale moito, creo que é moi interesante ver os montes veciñais como unha ferramenta de xestión colectiva do territorio, tendo en conta toda esta trayectoria, non? Toda esta historia, que é moi trascendente, que lle dá moita profundidade, que lle dá moito arraigo, pero tamén tendo en conta que o que se devolve, non? O que se devolve no 68, entre o 68 e o 89, bueno, se gaña a batalla legal, pero os usos cambian totalmente, e é dicir, as comunidades que reciben os montes xa non son as mesmas que eran. E os montes que volven tampouco teñen nada que ver cos montes de antes. Xa son montes que tiveron un proceso de transición forestal, que están noutro modelo productivo e nos que hai unha ruptura, hai un vínculo, hai unha ruptura do vínculo da comunidade co monte. Porque o monte antes era algo que estaba no día a día, non? Como vimos, porque a supervivencia, non? Era o modelo de economía facía que o monte estivese super presente no día a día da familia e da comunidade. Ibas ao monte a buscar todo o que ibas a buscar, non? Eu iba coa miña avó a buscar lambras, a buscar piñas, a buscar tal. Un monte no que hai un modelo de produción intensiva de madeira, de celulosa, do que sexa, é un monte totalmente diferente, o que xa non vos tanto, o que moitas veces son terceiros os que o xestionan, e a comunidade veciñal o que fai é, bueno, xestionar ese diñeiro, esa monetarización dos recursos que se dá, non? A súa capacidade de resiliencia estivo que se adaptou totalmente a unha nova economía liberal capitalista de mercado. Bueno, entón, con todo isto creo que é interesante para contrastar, non? Pasado, presente e futuro, pois eso. E ata aquí porque xa... Non sei se te queredes facer algunha pregunta ou... Bueno, en primer lugar, parabéns pola presentación porque é moi instructivo todo este contexto histórico en relación aos comunais. A pregunta sería en relación a esa sección futura, sobre todo en comunidades onde xa non temos masa crítica, non? En moitas formas que xa non hai apenas comuneiros ou non realizan unha xestión efectiva dese territorio. E a pregunta sería, que opinión se merece esa posibilidade de que que sexan herdeiros que xa non son residentes que se convirtan en comuneiros, e que legalmente non é posible agora mesmo iso, pero se existise este cambio normativo, que opinión se merecería, porque para mí ten algún beneficio, pode ser que haxa xestión, pero tamén ten algúns riscos, porque pode ser unha xestión moi desligada do que é ese territorio, dende fora, digamos. E, bueno, licencia, que opinión se merece esa posibilidade? Herdeiros que non vivan. Exactamente. Pois non sei, é un tema moi complicado. Parece moi difícil. Creo que é importantísimo abordarlo, non? O tema de como regular esa gobernanza, non? Creo que ten que haber unha nova gobernanza e que hai que darlle unha volta, porque efectivamente, non? A realidade social
de hoxe nada ten que ver coa de antes, non? E hai, bueno, pois, todo o que xa coñecemos, hai moito abandono, falta de relevo xeracional, as comunidades de montes constituídas, bueno, pois son xente moitas veces moi maior e con pouca capacidade xa de xestionar, non, o que teñen. A xente nova, pois non tes un posto de traballo fácil ali no lugar no que é, se te marchas, e vas máis de fin de semana, entón hai moitas realidades e xa está pasando, de alguma maneira, que xa hai zonas nas que casi non queda poboación e a xente que queda e se está ocupando o monte é xente máis nova que vai fin de semana porque non traballa ali, non? Entón, como legislar eso, como regular eso para que non perdan esencia, non? Porque claro, o criterio de habitar e de veciñanza é tan importante, é tan básico, sobre todo para que crear, o que falamos, para mí o máis importante é o vínculo que estableces co territorio, que ese vínculo sea de proximidade, porque se eu vivo en Madrid, me vai a dar igual o que pase no monte ao lado da miña casa, me dá igual que arda, me vai a dar igual que haxa un parque eólico, unha mineira, con tal de que me dea beneficios, non? Entón, creo que manter ese vínculo, ese grado de proximidade é importante. Agora, como o mantés? Pode haber fórmulas máis flexibles de estar con voz pero non con voto. Non o sei, creo que é o gran debate que hai que abordar de cara ao futuro, porque é unha realidade e, por exemplo, aquí nesta zona igual, bueno, non que hai máis xente, non, máis relevo xeracional non se nota tanto, pero igual se te vas a Ourense ou a Lugo hai zonas en que o flexibilizas un pouco ou esas comunidades desaparecen. Que pasa onde non hai comunidade, non? Pero tamén pode ser unha forma de que haxa xente que vexa o que é unha maneira de volver á comunidade, non? De volver a habitar o territorio. Bueno, non sei, é complexo, é difícil. Boas. Tamén abordando un pouco os aproveitamentos que tiña o monte e a súa implicación no modelo económico, no que antes era algo principal e agora xa están tendo unha figura secundaria, un aproveitamento secundario, a xente ten o seu propio modo de vida, é como un aporte. Tamén enfocado a usos e costumes e a jurisprudencia que pode existir, podese dar o caso no futuro de que a xente que queira aproveitar ese monte cun enfoque tradicional e histórico que teña unha necesidade principal e non secundaria, teña máis dereito que outros sobre esa xestión do territorio? Non sei que contestar, xa, verdade? Interesante. Claro, de feito, agora o que vivimos é máis ben o contrario, non? Que hai un choque ás veces entre sectores gandeiros que queren aproveitar o monte e a propia comunidade que ten o monte nun modelo máis forestal e de alguma maneira resulta unha dificultade encontrar esa negociación, non? Si debería ter máis dereitos, bueno, non o sei. Eu creo que é un debate que ten que darse dentro das propias comunidades, non? Sobre todo abordar jurisprudencia en casos que sí que prevaleceron usos e costumes de cara ao futuro, se ven agentes externos, intereses cruzados, etc. Si hai algunha jurisprudencia que lle dá razón aos que levan residindo no terreo máis tempo e facendo un uso máis adecuado ao histórico, enfocado a eso, sentencias. Sí. Que ao mellor ti tiñas máis Eu non as coñezo, a verdade, pode que as haxa, pero non as coñezo. Pareceme interesante o que plantexas, non? Pareceme moi interesante. De feito, o que me atopo moitas veces é que, bueno, como os usos e costumes e os dereitos de aproveitamento foron mudando tanto, non? Agora hai moitos conflictos limítrofes entre comunidades. Teñen que ver con que hai un parque eólico, normalmente, non? E ese parque eólico necesita deslindar perfectamente este metro deste metro, porque non é o mesmo que eólico que haya para ti que haya para mí. E históricamente era unha realidade como máis variable en determinadas zonas, porque moitas veces zonas que eran sobre todo gandeiras, non? E o pastoreo eran común, sabes? Pois eso se compartía, esa liña non era tan exacta ni tan, non? Era unha liña pois máis movible e que se non había moita presión sobre os recursos, non? No momentos nos que tal, bueno, pois se podía compartir, non? Entón, ou para eso, para uso gandeiro, para uso de pasto, non se deslindaba, pero sí para aproveitamento de toxo, ou sí para, por exemplo, facer unha estivada, non? Entón, se iso trasladas ao presente, e te pos no caso do parque eólico, que uso prevalece? O de pastoreo, no que éramos unha mancomunidade, compartíamos esa zona, ou o de aproveitar o toxo no que cada parroquia ou cada lugar o seu? Como trasladas eso ao presente? Bueno, pois
Sí, as necesidades cambian, claro, entón. Perdón. O que me parece tamén interesante é como trasladar o presente a esas comunidades históricas. Como? Trasladar? As necesidades do presente a esas comunidades. É dicir, hasta onde eu sei, as comunidades de monte son invisibles, inalienables, imprescriptibles e inembargables. Pero nunca se dice nada do que se vai facer con ese monte. Non hai ningún tipo de... non hai unha prescripción histórica. En función dos que se fixo, se ten que facer así sempre. O sea, os que forman parte desa comunidade de montes son soberanos. A soberanía do monte é un tema moi interesante. Porque están aí, son os que van a decir que se fan con ese monte. Claro, non é que o territorio estuvese mellor gobernado antes ou que vai ser mellor gobernado agora. Terá que adecuar ese monte ás condicionantes de agora. A cuestión que máis me preocupa é nos montes onde non hai nadie, xa. Que son un terreno moi atractivo para que entren axentes externos. Axentes externos que non teñen esa vinculación de veciñanza que dices ti, van ser obxecto do propio devenir das súas digamos, actitudes. É dicir, se tú, como soberano, decides contar todo o eucalipto, é teu problema, porque vas a vivir nese eucaliptar. Pero se ven alguén de fora que vai dicir que se vou plantar un eucalipto, esa é quizás a cuestión máis diversente que pode haber agora neste momento. Como non hai ninguna, por exemplo, me sorprendeu que dixera que había unha regulación sobre os usos e costumes dese monte, que o sepa non hai. Hai como pertencer a ese monte, pero non usos e costumes dese monte. É dicir, é soberano. Quen está aí dentro é soberano, para ben ou para mal. Esa é a cuestión que eu entendo. Entón, para mí o gran problema que hai agora é como esa soberanía podese externalizar. Que é o que a mellor pode pasar en moitas zonas onde xa hai intereses moi potentes, ademais, onde ven un territorio que non ten dono. Porque non hai dono. Esa é unha das cuestións que hai. Entón, saber como artellar para que esa soberanía dese territorio teña capacidade de seguir sendo quen de decidir o que hai ali. Importamos axentes, creamos axentes, mantemos axentes ali, porque esa é unha realidade. En Ourense hai comunidades de montes de máis de 1.800 hectáreas donde son 4 veciños e o máis novo ten 72 anos. Esa é unha realidade que está aí, non? O sea, non me preocupa a realidade de Montes de Couso, porque a realidade que decidimos de Montes de Couso. As consecuencias desa realidade, xa de olvidar como serán, e terán que asumir as súas consecuencias como tal. O problema é esas terras que non van a ter quen decida por eles. Sendo deles, quero dicir. Sí. Bueno, pois ese é un dos grandes retos que están riba na mesa. Eu creo que, claro, os montes veciñais, o que falábamos, non son realidades ideais, son un reflexo do modelo de sociedade no que vivimos, no que hai un proceso de desagrarización, de abandono, non? Claro, e iso pois é posto de cultivo do acaparamento de terras e de todo isto. Como facemos? Bueno, pois non, o importante desto que ao ser imprescriptible, non, este modelo de propiedade, a comunidade, sempre, o sea, unha vez que se volva a recuperar a comunidade vai a ter dereito de acceso a ese territorio, non? Que ao final o monte veciñal a quen lle pertence a unha comunidade, e unha comunidade quen é? Pois non eres ti, unha comunidade, bueno, é algo que se construe e que se pode volver a reconstruir, non? Entón igual vai un pouco dende aí, pero ten que ver con todo o proceso global social, non é algo aillado, non? Entón, bueno, con políticas agrarias, con políticas de todo. Es lo que hay. Moitas gracias, Lara.